Podcast. Simus Podcast. Simus. Simus Podcast. Os dejo con Palaimas. Espero que os guste mucho el programa. Benvidos á segunda temporada do Cimus Podcast. Unha temporada que esperemos que este cargada de boas e interesantes entrevistas a investigadores do noso centro. Para comezar con bo pé, temos connosco a Ángel García, profesor titular de Farmacoloxía da USC e director do grupo de proteómica de plaquetas. Para os que non o coñezades, Ángel é químico e leva boa parte da súa carreira investigadora traballando no proteoma do sistema cardiovascular e das plaquetas. De feito, até ben pouco tempo era presidente da Sociedade Española de Proteómica, o cal falanos da súa categoría profesional. Así que, bueno, unha sorte terte aquí connosco. Gracias por invitarme, un placer. Pois, se vos parece, para comezar coas preguntas, especialmente para os que non somos expertos no tema, poderías nos explicar en poucas palabras que son as plaquetas e por que é importante que as estudemos? Bueno, as plaquetas son, células, digamos, hai quen non as consideraría estrictamente falando células, posto que non teñen núcleo, que circulan no torrente sanguíneo, como ben sabedes, normalmente sin interaccionar con outras células sanguíneas ni con o endotelio, pero que ante un dano vascular pois se activan e interaccionan unhas con outras formando un tapón plaquetario que é o que dá lugar a un coágulo inicial, ¿no? Que evita que nos desangremos, ¿no? Isto é o que sería o fenómeno chamado hemostasia, pero que cando ese coágulo pois non se desfai por procesos naturales e permanece dunha maneira indesexada, pois entón temos unha condición patolóxica que serían os trombos, non? Que é algo que non interesa e que para lutar con eles pois utilizan fármacos como pode ser a aspirina, por exemplo, que todos coñecemos, que non é máis que un antiagregante plaquetario, é dicir, inhibe que as plaquetas se manteñan activadas e desa maneira axuda a desfacer os trombos. Por tanto, as plaquetas son un papel clave nos eventos a nivel fisiolóxico necesarios para que non nos desangremos ante un dano vascular e, dende un punto de vista patolóxico, son un papel moi importante en patoloxías trombóticas, pero, logo mellor temos tempo de falar, non só en trombose. Nos últimos anos viuse o papel das plaquetas expandido a outras patoloxías, como, por exemplo, unhas metástasis de algúns tipos de cánceres, outras funcións, iso fai que sexa un campo pois de investigación moi activo, aínda que a vez moi descoñecido quizáis para moita xente. Falaremos máis adiante sobre o rol das plaquetas en diferentes enfermidades, pero, centrándonos no rol nas enfermidades cardiovasculares. Os últimos informes da OMS aseguran que estas enfermidades pois supuxeron a principal causa de morte a nivel global nas últimas décadas. Como investigador que levas moitos anos traballando neste eido, cales son os factores que nos predispoñen pois a ter este tipo de doenzas cardiovasculares? Bueno, pois, dende logo, a dieta xoga un papel fundamental. De feito, unha das liñas de investigación do noso grupo ahora está moi centrada na obesidade e a súa relación coa patoloxía cardiovascular e ver un pouco o rol que as plaquetas xogan aí, porque este tipo de pacientes, en moitos casos, os pacientes obesos, pois non responden igual ante tratamentos farmacolóxicos e as súas plaquetas son, digamos, hiperreactivas. Non son só nos obesos, tamén pasan nos diabéticos. Entón, digamos que hai moita casuística. Estas patoloxías influyen a nivel cardiovascular, é dicir, sabemos, non, que os pacientes pois con moi obesos ou diabéticos, ou se desenvolvemos a aterosclerosis, pois entón eso favorece que haxa pois un evento eventualmente aterotrombótico que poda desembocar, por exemplo, nun infarto de miocardio. Entón, deixando de lado condicionamentos que tamén pode haber en algúns casos genéticos, digamos que unha dieta inadecuada, estilo de vida, sedentario, etc., pois favorece pois todo o que é o desenvolvemento da esclerose e todo o que lo conleva a nivel cardiovascular moi centrado nos síndromes crónicos agudos e no infarto, que é onde eu máis me centro, non? Porque cando falamos de patoloxía cardiovascular é moi amplia, non? A cardíaca, problemas de arritmias, fibrilación auricular, etc. Eu acoto moito a miña liña de investigación cara a síndromes coronarios agudos, e sobre todo, pois ese infarto de miocardio, onde sí que as plaquetas son un papel moi determinante. Retomando o papel das plaquetas,
falábamos de que son un tipo de células, entre comillas, pero, bueno, moi especializado, mesmo chegan a especializarse até o punto de carecer de núcleo con material xenético para, bueno, pois, de algún xeito coordinarse. Como é posible que estas células pois sepan de que maneira teñen que activarse e a onde deben dirixirse para cumplir a súa función no control da hemostasia? Unha pregunta que intentade responder no vosso grupo, supoño. Sí, bueno, pois eso, vamos a ver, as plaquetas efectivamente non teñen núcleo, pero, por exemplo, teñen toda a maquinaria de producción e síntese de proteínas. De feito, nós temos demostrado que en condicións patolóxicas específicas, por exemplo, temos un estudio onde estudiamos, valga a redundancia, as plaquetas dos pacientes que sufren un infarto, comparando incluso a nivel intracoronario coa sangre periférica, que olle un brazo por facer un zoom no lugar onde está o dano vascular, ¿no? Sí que vemos que respecto a pacientes sin patologías hai certas proteínas que se sintetizan. Pero a maior parte dos cambios que teñen lugar nas plaquetas son por modificacións post-traducionales. É dicir, a plaqueta, cando hai un dano vascular, quedan proteínas do endotelio, subendotelio expostas, por exemplo, colágeno, e as plaquetas teñen receptores, interaccionan con eles. Entón, o que sucede é que se activan vías de señalización intracelular, é dicir, hai proteínas que se activan dentro das plaquetas, e iso sucede fundamentalmente a través de fosforilación. Esa activación plaquetaria inicial leva consigo que as plaquetas liberen sustancias, proteínas e moléculas que levan no seu interior, nos seus orgánulos, os gránulos internos. Algúnas desas moléculas son, por exemplo, ADP, tromboxanos, e as plaquetas teñen receptores tamén para estas. Entón, este fenómeno fai que cando hai unha activación plaquetaria, máis en as condicións de hiperactivación, ou sea, en redor delas, pois liberen moitas sustancias de interior que a su vez activan as plaquetas, que a su vez activan a outras plaquetas, e se expande exponencialmente esta reacción, e finalmente iso conleva que as plaquetas interaccionen unhas con outras a través de pontes de fibrinóxeno. Fibrinóxeno que é consecuencia da activación da cascada de coagulación e que fai que de ponte entre plaquetas para que estas se formen eventualmente o trombo. Entón, cando se activan, produce unha modificación moi grande na súa estructura. Fanse máis, como digamos, de maneira coloquial, pegasosas, non? Péganse unhas con outras, xa non é esta plaqueta como un disco uniforme que non interacciona con nada, que é unha plaqueta sin activar, sino que, se ves ao microscopio, o cambio morfolóxico é espectacular. Entón, eso, claro, ese é o seu poder, non? Funciona de unha maneira moi rápida, en segundos pode producirse isto, non? Por eso son ese papel tan relevante na hemostasia. E decíasnos antes que todos estes sistemas de comunicación ou de activación das plaquetas eran diferentes en persoas con obesidade, que publicastes un traballo que fai referencia a isto. Poderíanos decir un pouco cales son as conclusións máis relevantes deste traballo? Sí, temos un par de traballos, pero un recentemente publicado, que ademais divulgábolo en prensa, en a revista TVB, a tema das principales no biología vascular. O que fixemos foi, como vos comentaba, como as plaquetas cando se activan, o que se produce sobre todo é que en proteínas clave hai fosforilacións, pois entón decidimos abordar o fosfoproteoma das plaquetas, é dicir, ver especificamente as proteínas fosforiladas das plaquetas de pacientes obesos e individuos normopeso. Obesos me refiro aquí con obesidade mórbida, con índice masa corporal alto, 40 ou máis, e non pacientes con sobrepeso. E desa maneira pudemos pois seleccionar ou identificar as vías de activación plaquetaria máis alteradas nestes pacientes, que pudieran ser como un biomarcador do risco aterotrombótico neste tipo de pacientes. É dicir, que son pacientes os que nos estudiamos maioritariamente mulleres, relativamente novas, que acuden ao servicio endocrino con que colaboramos, CHUS, que en concreto está en Conso, para, pois, moitas veces acabar someténdose a cirurxía bariátrica para a reducción de peso. Entón, pois un acordo moi interesante porque non ten outras patoloxías, ainda non desenvolveron pois diabetes, nin entón podes ver especificamente o impacto da obesidade, un modelo, digamos, limpo, sin interferencias de outro tipo de patoloxías. E así, pois, podemos identificar algúns receptores, en concreto un receptor de colágeno, GP6, alterados. O estudio logo complementouse, pois, vendo especificamente ese receptor por citometría de fluxo, fixemos, en distintos tipos de abordaxe, a nivel funcional, non só o estudio proteómico, sino estudios funcionais complementarios. Entón, pois, podemos identificar esta vía claramente como alterada neste tipo de pacientes. É moi interesante porque este receptor GP6 non ten todavía fármacos no mercado para inhibilo. En os defeitos estamos a traballar neste receptor
para intentar identificar, non somos os únicos no mundo, evidentemente, porque ahora é un campo de investigación moi activo, porque é un receptor específico das plaquetas e, ademais, pois, digamos que se viu en pacientes ou en modelos animales sin este receptor, que os ratos, ou neste caso as persoas, os modelos xenéticos, pois a nivel humano, están protegidas frente a trombose, pero non sangran excesivamente. Entón, isto que se pretende, porque cando se desenvolven antitrombóticos ou antiagregantes plaquetarios, o risco é que si te pasas, pois non queres que haya trombose, pero tampouco queres que haya hemorragia. Entón, é sempre un equilibrio moi delicado. Por eso evoluciona tanto o tratamento antiagregante plaquetario para os pacientes con infarto. Isto está en constante evolución, ¿no? Porque cada paciente casi un mundo. Entón, pois, non responden todos por igual e hai que hacer un seguimento moi exhaustivo. Precisamente por eso che queríamos preguntar, porque sabemos que aparte desta estrategia de identificar novos biomarcadores, tamén traballades en identificar ou en testar en animais novos fármacos que impidan todos estas tromboses, estes accidentes trombóticos. E gustaríanos saber que expectativas ou que repercusión para as persoas crees que poden chegar a ter estes traballos que, a priori, pues, están máis centrados en modelos animais ou nunha investigación máis básica. Nos puxemos a punto unha plataforma a raíz do proxecto este que temos en marcha de intentar buscar inhibidores de CP6, deste receptor de colágeno. E, ademais, gustounos moito, porque, de feito, empezamos co receptor antes de atopalo alterado en pacientes, non? E logo, digamos que os nosos resultados clínicos convalidaron a nosa hipótese inicial, non? A nosa hipótese inicial de que este receptor era interesa, non? Pero leva tempo, de feito, desenvolver isto porque, bueno, un receptor que, evidentemente, pois non é doado de atacar, porque xa estou dicindo que hai moitos, bueno, hai varios grupos que intentaron e non o conseguiron, ou están todavía nelo, e digamos que esta plataforma implica, pois, hacer, que o facemos en colaboración con o Grupo Biofarma, de aquí tamén do CIMUS, e co cal, pois, eu estou integrado no Departamento de Farmacoloxía, pois a idea é utilizar quimiotecas, é dicir, conxuntos de moitas moléculas, de miles de moléculas, para intentar facer un cribado e ver se algunha delas é capaz de unirse a este receptor e inhibilo. É un proceso moi complexo, é difícil encontrar unha molécula que realmente funcione ben. Se chegas a ese resultado, entón, ao final, pois, tens que evolucionar en estudios funcionais que, ao final, incluen estudios en animais, en modelo de rato, no que, basicamente, o que faz é, o máis sincero, inducir unha trombose a nivel dunha arteria e ver se os ratos tratados co fármaco, idealmente, non? Pois a trombose non sucedería tanto como nos ratos que non están tratados. Por outro lado, ves tamén un modelo sinxelo de sangrado en cola, onde se lle fai un pequeno corte na cola aos ratos, e mides o tempo que tarda en deixar de sangrar, e así tamén comparas os ratos tratados e sin tratar. Obviamente, os tratados van sangrar un pouco máis, pero tampouco queres que sangren en exceso, porque, claro, volvemos ao mesmo. O bo antitrombótico ten que protexerte, pero non favorecer hemorraxias. Entón, digamos que a parte animal é unha parte final, previa a que ti podas chegar con ese fármaco a estudios máis avanzados, digamos, preclínicos. Nos publicamos recentemente un traballo no cual pois, identificamos unha destas moléculas que é un fármaco que está aquí en unha quinasa, que está comercializado, esa solubilidade está solucionada, xa se probou en animais para outros medios, para outros fins, entón, pois, avanzas moito máis rápido. Se ti identificas, como nos está pasando ahora, moléculas interesantes, que son moléculas, digamos, virses, que nunca foron fármacos, entón son moléculas, o mellor, pois, se disolven solo en DMSO, en solventes moi complexos, o sea, moi pouco compatibles. Entón, claro, ti logo, cando queras pasar a desenvolver esas moléculas para poder administrar animales, terás que solucionar o tema da solubilidade, seguramente hai que acabar facendo química en torno a esas moléculas para intentar mellorar a súa estructura, e que sigan sendo activas. Entón, todo iso leva tempo e cartos. Nós temos agora un apoio de Bayer, ademais de un apoio do proxecto do Ministerio, temos unha serie de moléculas prometedoras, pero, bueno, aí estamos. Pero, dende logo, é unha parte da nosa investigación ahora fundamental. Compasinar o que é facer este análise de mostras clínicas, non, de pacientes con obesidade, patoloxía cardiovascular, e non só vemos as plaquetas, vemos tamén as vesículas extracelulares circulantes no plasma, o plasma, entón, ver un poquinho eso, e a vez, en paralelo,
levar unha liña de máis farmacolóxica. Tras esta interesante sección, imos dar paso agora ás preguntas que xurdiron nas redes sociais que están relacionadas con temas de actualidade. Vamos a empezar coa pregunta que nos formulou Iñaki Concú, que pregunta pola súa opinión en relación á retirada por parte de varios países da vacuna de Oxford AstraZeneca. Se podería ver realmente unha relación causa-efecto entre a administración da vacina e a aparición de casos de trombose. Bueno, este tema sigo moi intensamente porque estou en grupos de traballo da Sociedade Española de Trombose e Hemostasia, que precisamente estamos moi concienciados dende o principio con este tipo de situacións que se deron coa vacuna da AstraZeneca. Eu penso que, dende o punto de vista científico, o balance risco-beneficio no uso desta vacina é favorable para o seu uso. Si vemos os casos que se teñen dado en comparación con o número de xente vacinada, pois realmente son pequenos como para justificar que a vacuna se deixe de utilizar. É importante facer un seguimento, eso sí, estos fenómenos que se están dando de tromboses a nivel cerebral, venosa, en un momento dado, pois o mellor sí que hai que ter cuidado en algún tipo de paciente que teña unha, digamos, condición favorable para eventos trombóticos, que de feito xa se avisaban na propia vacuna, vacina, de feito, agora nas normas asustadas que sacou a EMS, non? De cara aos profesionales sanitarios, se fai moito énfasis en isto. E claro, mellor hai grupos de persoas ou que serían, ainda que non é o caso porque non se están vacinando, mulleres embarazadas, ou, por exemplo, coa toma de anticonceptivos, ou con terapia hormonal sustitutiva, que xa favorecen unhas certas trombosis, que o mellor, pois, haya que ter especial precaución. Pero non que justifique o que se suspenda o uso da vacina. De feito, hai que vacinar a tope, fines de semana, mañá, noite, que logo sorprendeume que, por exemplo, cando a EMA se pronunciou a favor de que se seguira administrando a vacuna da AstraZeneca, que creo que foi o día 18 de marzo, os xoves, hubo a gran maioría dos países, o día seguinte empezaron a vacinar de novo. Aquí, sin embargo, hubo outra reunión, non sei que, creo que hasta o mércores seguinte non se empezou a decir, pasou unha semana. Entón, hai que sempre tomar decisións con base científica e non crear alarmismo na poboación, porque senón logo pasa o que está a pasar, que hai moita xente que non se quere vacinar coa vacuna da AstraZeneca. É o que está pasando. Temos outra pregunta en relación pois co que acabas de comentar en relación pois o risco trombótico que pode ir asociado cos anticonceptivos. Lorena Vázquez pregúntanos por que opina respecto ás tromboses producidas por estes anticonceptivos se non lle merecerían a mesma importancia respecto ao que se está acontecendo no caso da vacina. A ver, se ti miras, non digo anticonceptivos solamente, pero, por exemplo, parte da terapia hormonal sustitutiva que tanto en debate estivo, non? Para a menopausia. E que, bueno, aí sí que se analizou moito, nos fai uns anos, estivo moito debate, non? Balance risco-beneficio, precisamente porque había inducción de fenómenos trombóticos, non? Nas mulleres que a tomaban. E se ti miras o prospecto mismo, xa avisa de riscos de eventos trombóticos. En casos, é dicir, moito tipos de fármaco que no prospecto, se ti o vas a ver, xa te indica que hai un risco de trombose. Non é unha cousa novedosa aquí da vacuna da AstraZeneca. No caso dos anticonceptivos, como na terapia, como hai determinado tipo de fármaco, de determinada situación hormonal na muller que favorece en algunhas situacións unha hipercoagulabilidade do sangue. Unha situación prototípica de embarazo, lóxicamente, que é unha defensa natural, porque senón a muller pois, se desangraría tamén durante o parto, etc. Entón, claro, nesas casuísticas onde xa se sabe que hai unha relación directa entre o estado fisiolóxico ou o tratamento con o posible desenvolvemento dunha trombose, pois é onde hai que ter máis cuidado, pero eso tampouco podes decir. O menos da terapia hormonal sustitutiva creo que está bastante en desuso parte dela precisamente por este risco. Pero nos anticonceptivos tamén depende do tipo anticonceptivo, de como se o uso, de outras características da muller, tampouco está ahora, podemos decir que todas as mulleres que tomen anticonceptivos están en risco de sufrir trombose, non? Pero sí que hai determinados fármacos e determinadas situacións fisiolóxicas as que hai que estar atentos. E o mellor, pois, bueno, isto da vacina, vamos a ver, é como todo, como cualquier outro fármaco, non? É dicir, unha vez que comercializas un fármaco, pasas a unha fase de farmacovigilancia.
E durante os primeiros anos van a aparecer indicacións novas ou efectos non previstos que van requerir que se asuste un pouco pois a que poboación vai destinada ou que incluso algún se suspenda a comercialización e se volva a fase clínica. Aquí fomos moi rápidos con estas vacinas, comparado con outras, os ensaios clínicos, pois mellor o número de persoas que foron nos ensaios que estiveran infectadas co virus, etc., pois non foi tan grande como se, por exemplo, o ensaio durara moito máis tempo. E, bueno, poden surxir estos asustes, pero para eso están as agencias sanitarias e por eso do medicamento e por eso temos que transmitir á poboación confianza absoluta en que sempre se vai preservar a saúde, pero que pode haber eventos non previstos e que permite que requira un asuste da prescripción, eso sempre vai pasar. Andrés Peleteiro pregúntanos pola súa opinión sobre o futuro do diagnóstico dos trastornos plaquetarios na era da Next Generation Sequencing, o emprego da secuenciación masiva e inteligencia artificial, pois vai estar cada vez máis a orde do día. Xa empeza a estalo e vai crecer exponencialmente. Sí, de feito, isto estás a facer cos trastornos xenéticos, non? Hai enfermedades múltiples, especificamente plaquetarias, non? Por déficit plaquetario de distinto tipo, e aí, pois, digamos que o que para detectar estas familias e caracterizalas, estas Next Generation Sequencing, esta secuenciación en profundidade está funcionando moi ben. Non? Aí non significa que no caso da proteómica non fagamos tamén estudios, pero a nivel de caracterización está funcionando moi ben, cando hai ese defecto xenético que conleva pois un déficit, non? Na función plaquetaria. Entón, sin dúbida. Pois como dixemos ao principio do programa, estamos agora comezando unha nova temporada e con ela queremos inaugurar unha nova sección, a que chamamos as preguntas incómodas do Cimus Podcast. A primeira das preguntas é a seguinte: que aspecto positivo destacarías do noso centro e, máis importante aínda, que aspecto negativo citarías para que se mellorase? Positivo, sin dúbida, é a interacción entre investigadores que, estando no ámbito biomédico, teñen distintas orientacións, non? Tes farmacéuticos, bueno, eu son químico, onde que traballo en investigación biomédica, xente con bagaxe máis informático, e de moi distinto ámbito, e de varias nacionalidades tamén, non? É dicir, hai moita xente nova tirando do centro, a min iso pareceme moi positivo, pareceme que os grupos en xeral son moi dinámicos, nese aspecto, digamos que as posibilidades que te ofrece para facer investigación son punteiras. Sin dúbida, eu non me imagino estar aquí en Santiago de Logo, en Galicia, casi en mellor sitio. Eso para facer investigación. Estou moi contento e moi orgulloso de estar aquí. Cousas negativas, moitas cousas negativas son acentuadas tamén pola situación pandémica na que estamos a vivir. Irónicamente, causa un efecto negativo no que é interacción entre a xente, a vida online, pois non é o mismo que a vida real, cara a cara, eso afecta-nos a todos, tamén nos está a afectar a isto, a crise económica tamén, nos afecta a todos por igual, e o mellor, pois sí que boto de menos agora, pois claro, por igual inevitable, iniciativas que eviten que todos vivamos en compartimentos estancos. É dicir, que estás aquí na planta semisótano como estou eu, no meu laboratorio, coñezo que fan os que están nesta planta, eu porque por meu bagaxe sei o que fan os demás, pero a veces hai xente que non controla exactamente o que está facendo en detalle, non? Quer dicir que recuperar estas iniciativas que había de seminarios dos IPs, non? E de cada grupo que presenta a liña, e que eso era importante, entendendo que non é o mismo online, repito, que presencial. Pero en xeral estou moi contento, penso que os centros singulares foron un acerto, neste caso, pois o Cimus é unha realidade de éxito claro. Seguro que a dirección do centro está moi contenta de oír estas declaracións. Gustaríanos agora facerche a seguinte pregunta incómoda e queremos que teñas en mente os seguintes nomes: Miguel Bosé, Fernando Simón, Salvador Illa e Margarita Salas. Como ves, son personaxes públicas das que todos oímos falar nos últimos meses por un ou por outro motivo. E o que che pedimos é que asocies a cada un deles unha das seguintes situacións. Entón, a primeira situación é a seguinte: a cal deles escollerías para traballar no Cimus? A Margarita Salas, claro. Vale, quedanos os outros tres. Con cal deles te confinarías no caso doutra pandemia? Wow! Me queda Miguel Bosé. Miguel Bosé, Fernando Simón e Salvador Illa.
É que me pos moi complicado, eu non sei destes tres, teño que escoller un. Sí. Pois eu imagino que, pois eu que sei, con Illa, ala, que dé a súa disco nunha habitación e que discusións filosóficas. Que de filosofía aí na súa habitación. A ver, é que ahora, vamos a ver, é que ahora me quedan dous, a ver a que me vas poñer, Pois a terceira... Non grado de intimidade, porque entón me vas poñer complicado. Creo que vai a peor, xa te aviso. A terceira da situación sería: a cal escollerías como un copiloto para telo nun rally ou nun Dakar, que che inspire confianza como para facer un rally xuntos? Simón, e se vai cantando todos os datos. Veña, tal, sube, vais. O mellor pegámonos enseguida, non? Porque moitas veces non prevé por onde vai ir a curva. Igual día esquerda, vamos a dereita, para arriba vai para baixo. Pero bueno, aportaría unha certa tranquilidade, sería como unha especie de molla de epidemioloxía. Non sei. Vamos a decir, Simón. Me queda vos esa, me preocupo. A ver. Bueno, creo que vas a estar contento porque a última das nosas situacións era con cal deles irías a un festival de música. Mira, aí bueno. Está. Aí quedou, José. É dicir, ainda que non cante el, polo menos coñece o mundillo e no seu tempo, pois evidentemente, pois tivo o seu éxito. Sí, quedou ben. Pois, para finalizar un pouco, recuperando o fío estrictamente científico, imos rematar con unha última pregunta. Que consello lle darías a unha rapaza que recén cruzou as portas do CIMOS e está a piques de iniciarse no mundo da investigación? Bueno, pois o consello que lle daría sería que non perda nunca a ilusión. Eu podo decir que penso que a ciencia, a carreira científica é moi vocacional. Si queres facer unha carreira científica, bueno, ya xa sería tolo pensar que o faz por diñeiro, non? Se chegas a carreira científica porque te ofrecen un contrato predoctoral, digamos, pensas un traballo como de oficina, ou unha cousa así, que hai xente que fai iso, moi respetable, máis nestos tempos de crise, dentro dos poucos cartos que hai para contratos, etc. Pero eso non vai funcionar. Se ten realmente vocación, gañas de investigar, que adiante con elo, que nunca se poña un teito, evidentemente sendo consciente da realidade, vale? Eu nunca engaño a xente, no meu grupo son todo ahora rapazas aquí, as tesis que van rebatando son rapazas, e eu sempre lles digo mesmo, cada unha vai collendo o seu fío, hai quen se dedicou a preparar oposicións, porque viu que a carreira científica que era moi sacrificada e que non iba a pasar por iso estranxeiro e andar aí dando tumbos. Houbo quen foi traballar nunha empresa porque prefería un horario máis estable e surgiu a oportunidade e lle gustou esa opción. E teño outra rapaza que está facendo un postdoc en Harvard. Entón, que é unha vocación que en plena pandemia se foi para lá, non? Entón, o que sí se ve claramente a persona, ou polo menos o sinto así, que ten vocación. A persona que ten vocación e vive a ciencia, que non lle importa, en fin, un certo sacrificio na tese, non significa non un horario estipulado, pero a veces surden problemas sobre a marcha que tens que ir aceptando e tal, e que ten realmente ilusión por o seu proxecto de tese, por exemplo. Eso notase moitísimo. Esa ilusión non hai que perdela nunca. E se realmente notas, sintes que eso que che gusta, é máis sendo muller, que non hai que poñerse para nada teitos, pois entón eso hai que tirar para lá. Pero sendo consciente, non vendendo fantasías, sino sendo consciente das dificultades que implica, como todos en día a nivel laboral no mundo, non? En España en concreto, e que moitas veces pasa porque te tes que ir fora un tempo, e bueno, pero dende logo, si ten vocación e lle gusta, a por el. Pois isto foi todo por hoxe. Moitas grazas, Ángel, por participar no noso programa e por mostrarnos a investigación que levades a cabo na bioloxía molecular do noso aparello circulatorio, por estas discusións sobre o mundo científico en xeral. Estaremos moi pendientes das achegas que faredes no futuro, que seguro repercuten en coñecemento útil para todas as persoas en moitos aspectos da saúde. E aos nosos ointes, agradecemosvos unha vez máis o voso interese por seguir a actualidade científica do CIMUS e agardamos que nos acompañedes no próximo capítulo cun novo convidado de excepción e, como sempre, con novas preguntas e novos debates, pero sobre todo coa ciencia máis punteira do CIMUS. Coidadevos moito. Moitas gracias pola invitación. Un placer estar con vosotros.
No olvidéis seguirnos en Twitter.